Habías una vez un gato que se llamaba Brian y era muy cantante. Y era más, era el gato más cantante de Cospeito. Canta todo, incluso festas en Iveta. De tanto cantar nas festas, un día quedouse sen voz. Os seus amigos, a vaca, o caballo, a pita, o gato e o perro estaban moi extrañados. Que os seus amigos non entendían. Hasta que un día, sabedes que a vaca tuvo unha idea. Fabricar un xarope para que curase a voz. E un xarope era de cuidar a voz de movimenta. E curouse de voz. E subiu ao escenario e volveu a cantar. E fichou para nada. Así como se fixo o gato máis famoso de todas as festas. Ora, chamo Brás, teño 10 anos e sou da Feira Monte. Son Diego, teño 16 anos e son de Roas. Ola, chamo Miguel, teño 11 anos e son de Cospeito. Ola, chamo Paula, teño 11 anos e son de Cospeito. Ola, chamo Paula, teño 6 anos e vivo de Cospeito. Ola, chamo Adrián, teño 7 anos e vivo en Pino. Ola, son Pablo, teño 8 anos e vivo de Cospeito. Ola, chamo Alex, teño 7 anos e vivo en Mestar. Ola, chamo Leticia, teño 8 anos e vivo en Mestar. Hola, chamo Mantía, teño 10 anos e vivo en Roas. Hola, chamo Ben Nieves e teño 7 anos, vivo en Vila Peri. Hola, chamo Mellaiza, teño 8 anos e vivo en Cospeito.